Unha réplica da embarcación Santa María de Cristóbal Colón preside o novo parque infantil do Concello de Poio. A nova área de xogos para a rapazada foi inaugurada hoxe. Cando chegaba aquí, me viña a cabeza vísperas electorais, campaña, facíamos aquí un mitin prometendo o que era un parque infantil na zona de Ancar. 2 anos e pouco despois, aquí estamos, cunha reforma do parque de Ancar. A figura do navegante centra o deseño deste novo parque que amplía a capacidade do espazo, mellora a accesibilidade e garante a inclusión. Ademais da réplica da Santa María, inclúe unha segunda embarcación máis pequena, adaptada para a cativada de menos de 6 anos. Tamén hai randeiras con elementos para bebés e inclusivos ou xogos xiratorios con temática mariña. Entendíamos que era unha das temáticas importantes que debíamos de poñer en valor, xa que estamos falando e que vamos a poder ver enfrente, estamos vendo desde aquí, a Casa Museo Colón e, sobre todo, esa teoría do Colón galego, do Colón de Porto Santo, do Colón de San Salvador. Logo, creo que desde aquí vamos a cumplir varias funcións. Primeiro, que os nenos e nenas teñan un espazo onde poder xogar e, segundo, defender esa teoría do Colón galego, do Colón de Porto Santo, do Colón de Poio. A renovación integral deste parque infantil de Ancar realizouse con cargo ao Plan máis provincia da Deputación de Pontevedra, cun investimento de case 162.000 euros. Eu que teño a sorte de moitas veces correr por aquí, ver o que había antes e ver o que hai agora, todo o que implica, ademais do beneficio para os máis peques, a parte estética, que ven a decentar unha zona que o precisa, que dá cobertura á xente que vive aquí nesta contorna de Poio, pero tamén ao outro lado do río Lérez e incluso a xente que ven de fora. A inauguración converteuse nunha auténtica festa. Houbo hinchables, chocolatada e animación a cargo de Javi Solla.